Bo día. Quería aproveitar este confinamento, no, para falarvos deste libro, de Terra Nullius. Terra Nullius é o meu último libro, publicado por M Editora, na sección de pulp, no? E por que este libro pode ser considerado pulp, ou que características representativas deste libro poden facer que se encaixe dentro desa terminoloxía. Ben, pois este é un libro, aínda que non fala dos superhéroes clásicos, non fala, non é un western, non entra dentro deses estilos, deses xéneros clásicos que podían estar encadrados dentro do pulp, si garda certas características que podrían facer que este libro fose pulp. Unha delas é o formato, pero bueno, eso xa non depende do texto, o formato pequeno, recordando a ese outro formato que era o clásico destas novelas pulp, edicións baratas, formato pequeno, para vender en quioscos, que fora manexable, lectura rápida e demais, non? Neste sentido, pois o formato é pequeno, para recordar justamente ese outro formato inicial, e despois que a lectura é rápida, non? Trátase dun texto moi breve, son 100 e poucas páxinas, dunha lectura áxil, rápida, pero que ao mesmo tempo intenta manter un mínimo de interese e un mínimo de ter ese pouso, non? Ese pouso que che deixan os libros que con un contido profundo, non? Eso era a pretensión, despois xa se xulgará se é así ou non é así. Pero pretendíase justamente crear un libro dinámico, de lectura rápida, un libro áxil, onde se condensasen moitas ideas nun texto moi breve, e iso é justamente Terra Nullius. Básicamente o que quería facer con este libro era recordar, non? Facer unha pequena homenaxe a todo ese pulp, a toda esa literatura de consumo rápido, pero ao mesmo tempo traer unhas cantas ideas de actualidade para quen teña interese en profundizar, non? Sempre vai haber cousas, e eu polo menos sempre fago nos meus libros, eu sempre dirixo os meus libros a alguén en concreto, ou a un grupo de persoas en concreto, que son as que poden entender moitas das mensaxes que van implícitas, non? Eu sempre estou pensando en alguén cando escribo un texto, non? E quero ou gustaríame que esa persoa pudese chegar a ler o texto en algún momento, non? E penso que para esas persoas para as que vai orientado sempre van a sacar un proveito, porque son as coñecedoras, non? Da realidade que hai por trás deses libros, non? Deses textos. E neste caso é así, pero a maiores para o resto das persoas que non están imbuídas no meu entorno, no meu ambiente, ou aquelas persoas ás que eu dirixo os textos, tamén van ter unha certa profundidade neste libro, no que se pretende achegar ao que é a violencia estrutural. É dicir, a violencia estrutural, esa violencia implícita dentro das estruturas sociais, ben exercida dende un poder consciente, ou ben defendida por un poder, pero a base de hábito, non? Esa forma que temos, esa inercia de seguir cunha serie de actitudes, non? Que son perxudiciais para o conxunto da sociedade, aínda que afecten só a unha parte, pero lógicamente cando unha parte se ve afectada é perxudicial para todo o conxunto da sociedade, e está baseado, ou polo menos inspirado, neste outro libro, que é o Potomac, de Jean Cocteau. Neste libro Potomac, o que se ilustra, e nunca mellor dito, porque está unha grande parte deste libro son ilustracións, as relacións entre Eugène e Mortimer, non? Os Eugènes son os que ostentan o poder, eses que intentan en todo momento dominar ou neste caso alimentarse en base a justamente
aos Mortimer, que son as víctimas desa violencia estrutural, non? É un libro que a min particularmente impactoume, e un libro que tamén recomendo especialmente porque, bueno, parte das ilustracións, bueno, aquí temos unha figura femenina dos Mortimer, se non me equivoco, e aquí temos a figura masculina dos Eugenies, non? Que sería esta figura máis aristocrática, non? Un estilo máis, sí. Aquí, incluso. E entón, baseándose nesa relación, non? Unha relación de poder entre Eugenies e Mortimers, eu intento tamén de alguma maneira leválo ao meu contexto, á miña realidade, e procurar establecer unha conexión entre o texto de Cocteau e a vida real, non? E a vida real dunha protagonista que se ve que é víctima desa violencia estrutural, e que esa mesma violencia estrutural ao final o que acaba levando ao individuo, ao protagonista neste caso, ao illamento, un illamento persoal, non? Que en algúns casos podería considerarse voluntario, máis que o feito do ánimo, desa forma que ten a vida de eliminarnos esa capacidade de reaccionar ou de superar determinadas situacións a que nos acaba illando, no? De alguma maneira. E ese é un pouco o foco principal desta novela, no? De Terra Nullius. Por outra parte, aquí hai moitas máis cuestións, eso sí, condensadas en poucas páxinas, pero hai moitas máis cuestións. Tamén o feito das relacións familiares tamén é algo que está aí. As relacións laborais tamén están aí, non? Dicir, como esa violencia estrutural pode partir tamén da propia familia, por medio de xuizos de valor, no? que se realizan por parte dos proxenitores en canto a proxene, os fillos non van polo camiño marcado, no? Ou polo camiño esperable. Tamén a violencia no traballo, non? Ese despedimento que marca e que condiciona a existencia da protagonista. Quer dizer, hai moitos elementos que van definindo, que van ilustrando esa violencia estrutural, non? Que aquí estamos sometidos, sobre todo, determinados colectivos, en maior medida, aínda que afecta efectivamente a toda a sociedade no seu conxunto, non? Porque efectivamente é un pouco o que comentaba antes, decir, no momento en que hai un colectivo que está ameazado por algún tipo de violencia, ben sexa estrutural ou ben sexa de outro índole, afectada realmente toda a sociedade. E entón, nese sentido, pois, poderemos facer moitas lecturas, non? Vai depender do lector, da lectora que se achegue ao texto, e vai haber, pois, quen queira simplemente centrarse na historia e non profundizar máis, e vai haber, probablemente, quen si desexe profundizar máis e vexa moitas máis cousas ou moitos máis discursos que si poden ser non chaves para atopar solucións, pero sí elementos fundamentais para reflexionar e para crear un discurso propio e unha opinión, non? Ao respecto deses textos. E, bueno, e sen máis, para non cansarvos excesivamente, deixámoslo aquí esperando que desexedes en algún momento achegarvos a esta nova visión do que sería o pulp, do que sería esas novelas breves e áxiles, e que, bueno, si vos interesedes tamén na miña obra, que para eso se fan este tipo de vídeos. Veña, un saúdo.